Ben. Pola Santa Lucía que teña noite da día. O título deste vídeo é a data de cando se grabou e subiu, obviamente. Como ben poderedes ver. Estaredes vendo xa os esteades vendo. E novamente, pois, vedes aquí nesta zona de Santiago de Compostela, fronte a Alameda, o mercado de Nadal de cada ano que en algúns vídeos anteriores de outros anos anteriores se ia a gravar. Se iso xa irán os enlaces nos comentarios. Ben, eu que podo dicir? A esta da tarde a noite xa está preto. A parte igual como xa é Santa Lucía, xa foi o solsticio de inverno. Ainda que o inverno entra cerca do Nadal para máis preto, no? Preto da noite boa, 22 ou 23. O 21 como moi cedo. E non pola Santa Lucía. Perdón. Ben, podes ver a variedade de produtos que están ofrecéndose. Por exemplo, queixos de cabra vello, que estes leites queixo claro, caño negro, caño negro, ben, todo tipo de cosas. Non só comestibles, senón tamén outros produtos. Ainda que todo o ano se pode fazer comercio de certo tipo de produtos. Hai alimentos propios do Nadal, algúns propios do Nadal, pero outros son de todo o ano. A parte de que estamos en decembro, estamos no mes de Nadal. Igual algún día, pero terá que ser no próximo decembro, cando empece, pois, podemos falar un pouco do mes de Nadal. Ben, Santuario de Vaca Loura. Ben, mirad de cousas. Churros, gofres, rosquillas. Ben, de calquera xeito, aquí o temos. O case que oiden a cidade. Noutros vídeos de outros anos fixera críticas, agora decidiron nas facer aquí. Está na Rua da Carreira do Conde, de fronte a Alameda, pero en fin, eu non vou entrar agora en todos os detalles. Esperemos con respecto debido. A todo, pois pues temos mel, temos queixos, quesos artesanos Curtis, queso nariz de Curtis, salchón porco celta, miel, chorizo de celta, chorizo angus, chorizo búfalo, chorizo potro, chorizo orejo, chorizo ciaro, chorizo jabalí, salchón, ben, que variedade, non sei? Pois iso. Cantos produtos. Candeas, recuncho de cucadas, noia, queso de cabra, caixir, queso artesano, salchicha en Galicia, queso de oveja, variedade de queixos, ben se ve. Variedade de produtos, incluso de lembranzas. Ben, pero isto é algo que se pode surtir en calquera época do ano, nada en especial. Certas virguerías culturais. E temos meles e marmeladas. Ben, todo unha maravilla. Este escenario do mercado de Nadal. Vou buscar máis.
E aquí estamos orientados, ten o seu Europa. Ben, o importante é o aporta a cultura igual que ao mercado da economía e que a cidade xa acolledora, pero o respeto sempre tamén. Pero non estas cousas ten que valer para todo o ano, non só para o Nadal. Iso penso eu. Tal vez a miña crítica sexa máis constructiva. Eu xa non vou facer máis críticas si a nivel xeral, pero se todos nos esforzamos porque todo ano xa ano de paz, non aquí en Santiago, senón en toda Galicia, en toda España, toda Europa, no mundo inteiro, pois tamén moito máis se pode dicir. Abur.